Xunta de Galicia, alcalde de Cangas, secretario xeral para o deporte, presidente da Deputación de Pontevedra, demais autoridades, estimados galardoados, familiares, señoras e señores, moi boas tardes e benvidos a esta cuarta edición do acto de entrega das distincións ao mérito deportivo de Galicia. Desde que naceron no ano 2010, as distincións recoñecen o labor e a traxectoria notoria e exemplar no ámbito deportivo de Galicia das persoas, entidades e organismos que contribúen ao crecemento, promoción e excelencia do deporte e da actividade física no noso país. Tras Pontevedra, A Coruña e Ourense, Cangas, recolla testemunha deste acto de entrega. Neste 2014, o xurado conformado por representantes do tecido deportivo de Galicia, dos medios de comunicación e da Secretaría Xeral para o Deporte, decidiu a concesión de 35 distincións. Non pode estar con nós José Armando Ufarte, desde aquí lle enviamos un agarimoso saúdo, e dicirlle que en breve terá a súa distinción con él. E comezamos o acto coas palabras de benvida do alcalde de Cangas, José Enrique Sotelo. Presidente da Xunta de Galicia, secretario xeral para o Deporte, presidente da Diputación, alcaldes, presidente de Portos, concelleiros, presidentes das distintas federacións, representantes do mundo empresarial, premiados, amigas e amigos, como alcalde e anfitrión debo empezar dando a todas e a todos a benvida a estas nobres terras do Morrazo e, máis en concreto, a este auditorio de Cangas, motor cultural da nosa comarca. Hoxe, este auditorio luce as súas mellores galas para celebrar este acto de distincións ao mérito deportivo de Galicia 2014. Presidente, creo que é a súa primeira participación nun acto institucional no noso concello, non pudo ser, como en numerosas ocasións lle pedimos para que nos acompañara na procesión que celebramos o último domingo de agosto na honra do Cristo caló por 1617 na invasión turca, non quiso arder e que é símbolo da resistencia e da forza de todos e todos cangueses e canguesas. Pero si é nun acto relacionado con algo tan vinculado a Cangas como é o deporte. Gracias por estar hoxe aquí no noso concello. No noso povo presumimos, amigas e amigos, de moitas cousas, de ser o concello de Galicia con máis quilómetros de costa, 31 quilómetros, ter 38 praias máis as das Illas Cíes, 10 máis 2 bandeiras azuis, ter frota pesqueira dende Rusia ata as Malvinas, ter o cruceiro máis emblemático de Galicia, o cruceiro feito por Mestre Cerviño na parroquia de Oío, ter o santuario máis antergo de Galicia, mesmo antes lugar de peregrinación, incluso antes que a Catedral de Santiago, o Monte do Facho, donde temos recuperado nada máis e nada menos que 174 aras adicadas ao Deus Sanador Berobreo, pero tamén temos os mellores deportistas olímpicos da historia de Galicia, David, Carlos e Tere. Ter, tamén temos o único equipo que temos de Galicia na Liga Asobal, aínda que o presidente dirá que non debía decir a Liga Asobal, o presidente do club, di na máxima categoría do balonmán masculín, o balonmano Cangas Frigoríficos do Morrazo, ou mesmo, que comentaba antes con outro ilustre invitado, Bullo Paco Bullo, comentábamos de cando viña aquí o campo do Alondras en categoría juvenil. Pois ben, nestes momentos temos a honra de ter na máxima categoría juvenil tamén, despois de 25 anos, unha representación do Alondras. Pero se de algo presumo como alcalde é de ser o máximo responsable do pobo máis deportivo de Galicia. Dos 26.636 habitantes empadronaos a 1 de xaneiro de 2014, 2.800 teñen algunha licencia federativa, é dicir, máis do 10%
da poboación. Temos 44 clubes que practican 23, nada máis e nada menos que 23 modalidades deportivas. Por eso, creo que está plenamente justificado que este acto se celebre hoxe aquí en Cangas. Remato xa. Practicar deporte implica esforzo, solidaridade, respeto ao rival, compañerismo, en definitiva, fai que sexamos máis fortes, máis sans e mellores persoas na vida. Por eso, hoxe, este auditorio está cheo de boas persoas ás que hoxe lles pido que volten a Cangas, que volten a disfrutar, que como pobo, como di o seu himno, o noso himno, é un pobo encantador. Que recibe os seus visitantes sempre con brazos abertos. Gracias, secretario general, ao deporte, por confiar a organización deste evento aquí ao noso pobo. E pouco máis que dicir, na boa, os premiados, moi boas tardes a todas e que disfrutes da súa breve estancia aquí no noso pobo. Moitas gracias. Escoitamos agora as palabras de benvida do secretario xeral para o deporte, José Ramón Letelas. Presidente da Xunta de Galicia, alcalde de Cangas, presidente da Deputación, resto de autoridades, estimados galardoados e familiares, señoras e señores, calquera percorrido pola historia, en calquera tempo, en calquera lugar, pode facerse da man do deporte. Tan antigo como a humanidade, máis antigo que a propia escritura, a práctica deportiva evidencia a esencia intemporal dos homes e mulleres, competir cun mesmo e cos demais ata coñecer e dar coas propias limitacións. Fillo, pois, do noso tempo, pero, dende logo, tamén fillo de todos os tempos, deporte e deportistas teñen escrito grandes crónicas en todas as idades do home. Miles de figuras, algunas delas case de lenda, que representaron o papel do deporte dos seus valores nos distintos momentos históricos, despertando orgullo e admiración dos seus contemporáneos. Sendo a nosa unha terra tamén histórica, Galicia conta coa súa propia historia deportiva e cos seus propios deportistas para a historia. Un veciño desta vila, David Cal, é o deportista con máis medallas da historia do olimpismo español. Un percorrido que comenzou para Galicia en Amberes en 1920 coas medallas de Luis Otero e Moncho Gil, as dúas primeiras das 69 acadadas por galegos e galegas. E xunto a estas, centenares de preseas de final cor galega noutros tantos campeonatos europeos e do mundo, competindo cos principais atletas de cada época, en disciplinas tan diversas como somos os propios galegos. Un máis que meritorio bagaxe para unha terra que, como ben decía Risco, pode ser pequena en extensión, pero é tan grande en fondura e entidade como un queira. Historias galegas de lompismo e de medallas, pero tamén biografías galegas de logros que sento comuns por non sair nas noticias, son igualmente sobresaíntes polo esforzo dedicado e, sobre todo, polos proveitos acadados para o conxunto da comunidade. Unas e outras despertan o noso orgullo e teñen a nosa admiración, simbolizados nestas distincións o mérito deportivo de Galicia, que hoxe, tras a labor do xurado, que moi sinceramente agradezo, vimos a entregar. Contase en correr unha estupenda novela de apenas 150 follas sobre a vida do máis grande fondista de todos os tempos, Émil Zátopek, que, cando era novo, a Émil non lle gustaba o deporte. Tiña moito que facer. Aprendiz nunha fábrica de calzado durante 9 horas e 3 máis de escola polas tardes, o mozo Zátopek participou literalmente obrigado na carreira que pedestre que todos os anos organizaba a súa fábrica. Era o ano 41, e, aínda que sen ganas e sen adestramento, quedou segundo. As sensacións vividas e que a xente lle aplaudira encantoulle, tanto que desexou repetir a experiencia e, dende entón,
empezaría a correr de verdade seguindo a máxima do seu pai. Cando fagas algo, fai no ben. Dice de Zátopek que o seu éxito estivo en que nunca se limitou a soñar os seus soños, sino que cada día facía algo para convertilos en realidade. Esta tarde aplaudimos 35 historias de traballo diario. 35 persoas que soñaron e soñan, pero que ademais todos os días aplícanse para que esos soños se fagan realidade. Dende o baloncesto, o balonmán, no fútbol, no fútbol sala, dende o badminton, o atletismo, en tenis, no tenis de mesa, en taekwondo, en triatlón, en remo, en piragüismo, en deportes de natureza ou no deporte escolar, os galardoados coa distinción o mérito deportivo de 2014, como fixeron os vosos predecesores neste recoñecemento, tendes traballado a cotío as vosas respectivas facetas e modalidades deportivas cara un mesmo camiño do único nome, o deporte galego. Debemos a todos vós unha Galicia, toda ela, orgullosa do seu deporte e dos seus deportistas, pero, sobre todo, debemos unha Galicia máis deportiva, que cerca do 71% dos galegos e galegas teñan hoxe o hábito de realizar actividade física ou deportiva na súa vida cotiá é mérito de todos. Que máis de 100 clubs galegos, a mitade deles femeninos, se atopen as máximas categorías nacionais das súas respectivas competicións, incluído o frigorífico de Cangas, é froito do vosso empeño. Que Galicia teña 312 deportistas de alto nivel en 47 modalidades deportivas é claro reflexo e produto do empuxe que dende as vosas funcións tendes acometido. Recibide esta distinción como unha pequena testemunha de todo o que este país vos debe. Con ela agradecemos a vosa achega ao deporte galego e recoñecemos a gran valía do vosso compromiso, entusiasmo e dedicación. Recoñecemos, en definitiva, a través de vos, o esencial papel que o deporte xoga na sociedade, no seu pasado e presente e, por suposto, no seu futuro. Sabemos que non é fácil ser deportista, non é doado dedicarse a este mundo, pero sabemos tamén que poucas facetas da vida poden ser máis gratificantes, máis apaixoantes e máis as que o deporte. O vosso exemplo sérvenos a todos de referencia. Parabéns aos distinguidos e, ante todo, moitas grazas. Grazas, secretario xeral. Para dar comezo coa entrega da distinción, solicito a presenza no escenario do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Comezamos coa entrega. Fernando Bouso Caíña, exadestrador do Club Deportivo Ourense, acadou o récord de vitorias nunha tempada. 30 partidos, 30 victorias. No ano 1968, no Campeonato Nacional da Terceira División. Xogador do Atlético de Madrid, do Lugo, do Ourense, director do Pabillón Municipal de Ourense durante máis dunha década, impulsor dos clubs Pabillón de fútbol, natación, atletismo, alterofilia, ximnasia, entre outras modalidades. Mariano Castiñeira Vilaseca, máis de 30 anos exercendo como médico e máis de 20 dedicado á docencia. Na súa xuventude foi atleta e comezou a súa traxectoria como adestrador de atletismo en Lugo no ano 1980. Tivo o seu cargo atletas do nivel de Tito Margaride. A día de hoxe continúa exercendo como adestrador de fondo.
Franco Cobas González foi 12 veces campeón de España na modalidade de remo. Participou nos Xogos Olímpicos de Roma no ano 1960. Exerceu como árbitro internacional nos Xogos Olímpicos de Barcelona do 92 e Atenas 2004. Presidente do Real Club Náutico de Vigo do 2004 ao 2011. Rodrigo Costas Rodríguez, máis de 300 partidos como árbitro internacional, 3 campeonatos do mundo de selección senior, España, Lisboa e Guimarães, 2 mundiais junior masculinos e un mundial junior femenino. Arbitrou outras probas internacionais como os Xogos da Commonwealth ou a primeira Copa Intercontinental de Seleccións Nacionais. Participou nos Xogos do Mediterráneo de Atenas 1991 e Nimes do 93. Nestes últimos dirixiu a final. Participou nos Xogos Olímpicos de Barcelona e pitou finais de competicións europeas de clubs como a Copa EHF masculina de Noruega no 99 e a Champions femenina de Eslovenia no 2000. Andrés Díaz Díaz, varias veces campeón de España nas probas de medio fondo dos 800 e os 1500 metros. Internacional en campeonatos do mundo en pista ao aire libre e en pista coberta, cadou o bronce nos 1500 metros no campeonato do mundo de pista coberta de Maebashi. E un quinto posto, ademais, no campeonato do mundo de pista ao aire libre de Sevilla 99, tamén nos 1500 metros. Posúe o actual récord de Europa dos 1500 metros en pista coberta. Participou nos Xogos Olímpicos de Atlanta 96, nos 800 metros, e nos de Sydney no 2000, onde foi séptimo na final dos 1500 metros. Estela Estévez Barreiro, 16 veces campeona de España en diversas probas de fondo e medio fondo, e 30 veces internacional participando en campeonatos de Europa e do mundo, nos Xogos do Mediterráneo, nos Xogos Iberoamericanos e nos Xogos Olímpicos de Barcelona 92, na proba de 3.000 metros. José García Calvo Rodríguez, Willy, licenciado en Educación Física, técnico deportivo da Universidade Campus Sur, impulsor de deportes da natureza na provincia de Ourense, é toda unha institución no mundo do sendeirismo e fundador de andainas tan populares como a de Allariz ou a de Ourense. Autor de distintas publicacións, como deportista participou en destacadas competicións como Maratón de Sables no deserto africano.
Eleuterio Ángel García Rodríguez, vinculado ao atletismo dende 1960, comezou a súa traxectoria como xuiz nacional no 74 e foi nomeado membro directivo do Comité Nacional de Xuices. Na temporada 81-82 funda e preside a Asociación Viguesa de Atletismo e foi durante 24 anos vicepresidente da Federación Galega, tamén delegado dela en Vigo. Durante 22 anos foi o responsable da organización das distintas competicións de deporte escolar, campo a través e pista, ademais de membro fundador da competición internacional de marcha atlética. Foille concedida a insignia de ouro da Federación Galega de Atletismo. Alejandro Gómez Cabral, atleta galego de medio fondo, destacou dende mozo ao acadar varios campeonatos e récords de España nas categorías inferiores. Na absoluta foi dúas veces campeón de España de cross, 5 veces campeón do 10.000 metros e dúas veces da medio maratón. Internacional en 41 ocasións, en mundiais e europeos, olímpico en Seúl, nos 5.000 metros, e en Barcelona e Atlanta, nos 10.000 metros. Rematou a súa traxectoria deportiva e acadou relevantes resultados en varios dos principais maratóns do calendario internacional. José Luis Gómez Llamas, catedrático de Educación Física en distintos centros, a etapa máis longa foi a da Universidade Laboral. Compaxinou a docencia coa práctica deportiva e foi impulsor en Ourense de deportes como o baloncesto femenino, a natación, as actividades subacuáticas, o judo, o voleibol, o balonmán ou o badminton, deporte este último, no que na actualidade segue acadando éxitos como deportista veterano. Indalecio Iglesias Ferreiro, campeón de España en tenis de mesa bronce no Campeonato de Europa, no 89, décimo en individual no Campeonato do Mundo de 1990, internacional en 33 ocasións, foi o único deportista coruñés que tomou parte na Paralimpiada de Barcelona, onde chegou a oitavos de final na proba individual. María José Martínez Patiño, exatleta internacional en probas de velocidade, obstáculos e relevos entre os anos 1980 e 1992, nas que foi posuidora de diversos récords de España da época. Luis Pena Neira, título póstumo, recolle a distinción o seu fillo Luis Pena. Comenzou no fútbol sala como porteiro, fundador da Federación Española de Fútbol Sala, foi membro da directiva da Asociación Coruñesa, no 87 funda a Federación Galega e foi o seu presidente ata o 2000. Baixo a súa presidencia conseguiu que o fútbol sala galego se estendese e fose galardoado tanto no ámbito nacional como no internacional. Carlos Pérez Alonso, atleta internacional dende o 52 ata o 72, foi 15 veces campeón de España en distintas probas.
5.000, 10.000 metros, maratón campo a través, el gran fondo. Fue 46 veces internacional absoluto. Participó en 3 Olimpiadas y en campeonatos de Europa, Xogos do Mediterráneo y Xogos Iberoamericanos. Una vez retirado, fue profesor de Educación Física en el Colegio Hogar de San Roque de Vigo, así como adestrador do Celta. Fundador y presidente de la Asociación de Deportistas Galegos Olímpicos. José Pulpeiro Doval, presidente durante 29 años do Ribadeo Club de Fútbol, desde 84 hasta 2013, también presidió o Ribadeo Club de Baloncesto y actualmente es presidente do Club Ciclista Pedaleo. Iván Raña Fuentes participó en 3 Xogos Olímpicos y acadó 2 diplomas olímpicos por 2 quintos postos, en Sydney 2000 y Pekín 2008. Campeón del mundo en México 2002 y campeón de Europa en Hungría también en 2002. Campeón de España en 2001, 2002 y 2007. Ganador de la prueba Ironman celebrada en junio de 2014 en Austria y galardoado con la medalla de plata de Galicia no 2003. Fernando Rey Tapias, longa trayectoria no deporte como deportista primero y como adestrador y directivo después. Destacó unas modalidades de fútbol, tenis y squash. Xogó en diversos equipos de fútbol y acadó numerosos campeonatos galegos de tenis y de squash. Como adestrador de tenis, formóse en prestigiosas academias internacionales y adestró a los mejores tenistas galegos dos últimos años. Ramón Rodríguez Suárez, a título póstumo, recollo seu primo Ricardo Rodríguez. Ramón foi medalla de ouro en 400 metros lisos nos Xogos Europeos da Xuventude no ano 42, campeón de España absoluto de 200 e 400 nos anos 43, 44, 46 e 47. Tamén campeón de España por relevos 4x100 no 47. Registrou 6 récords absolutos de España e foi o primeiro español en baixar dos 50 segundos nuns 400. Manuel Rosales Touza comenzó un atletismo por prescripción médica, cumplidos los 45 años, y ya nunca lo abandonó. Fue 42 veces campeón de España, 18 títulos mundiales en la categoría de veterano en las pruebas atléticas de cross, 1500, 3000, 5000, 10000, fondo y maratón. Fue 8 veces ganador del maratón de Nueva York y uno de los deportistas veteranos españoles más laureados de la historia.
Josefina Salgado Pérez, a título póstumo, recollo seu irmá Adolfo Salgado. Josefina iniciouse no atletismo no Club Halcones de Ourense, trasladouse a Madrid e competiu co Club Vallehermoso ata a súa retirada no 74. 12 veces campeona de España nas probas de 200, 400 e 800 metros, salto de longitude, relevos 4x100 e relevos 4x400. 16 veces internacional coa selección española, foi a primeira atleta española que participou nun campeonato de Europa. Ademais, foi bronce nos 400 metros nos Xogos do Mediterráneo de Turquía no 71. María Jesús Anguos Espiña, 3 veces campeona de España Junior e 2 veces subcampeona de España Absoluta en 400 metros obstáculos. Internacional Absoluta en 2 ocasións, nos 400 metros. Máis de 20 veces campeona galega en diferentes probas de velocidade, obstáculo e combinadas. Posúe 3 récords de Europa de veteranas en 60 metros obstáculos e 400 metros obstáculos. Tamén na categoría de veteranas foi 14 veces campeona do mundo e 10 veces campeona de Europa en probas de 80, 100, 300 e 400 metros obstáculos. Posúe diversos récords de España na categoría de veteranas en diferentes probas de velocidade. Jorge Luis Valcárcel Pérez, a título póstumo, recollo seu fillo Jesús Valcárcel. Jorge foi unha figura relevante no remo e no balonmán de Vigo. Como remeiro xurdiu da canteira do Náutico nos anos 50 e foi campeón de España no 59, na modalidade de Yolas a 4 con Temoeiro. Xunto con outros remeiros, formou un equipo de balonmán, o que contribuiu á implantación desta modalidade na cidade. Exerceu como xogador, técnico e directivo, cofundador do Chouzo, onde se creou o primeiro equipo feminino en o que estivo máis de 15 anos. Tamén exerceu como delegado provincial da Federación Galega de Balonmán, organizando competicións e representando a Galicia na Federación Española. No ano 2010, recibiu a insignia de ouro do balonmán galego. Francisco Zas Couce recolle a distinción o que fora o seu adestrador Manuel Alberto Barreto Calvo. Francisco foi 10 ouros en campeonatos de España, 5 en Copas do Rei, 1 ouro nos World Games, 1 ouro, unha prata e 2 bronces nos campeonatos de Europa, 1 ouro e unha prata en Copas de Europa, 2 bronces nos campeonatos do mundo e 4 bronces nas Copas do Mundo. Foi o único galego que participou na modalidade de taekwondo nos Xogos Olímpicos en Sydney 2000. Caixa Rural Galega recolle o seu director xeral Jesús Méndez. Desde 1989, 25 anos de patrocinio ininterrompido do Club Atletismo Lucus, destaca tamén o seu patrocinio e colaboración no circuito de carreiras populares Corre con Nós, así como dos clubs de natación Portamiñá, Lugo, Breogán e Caja Rural de Ciclismo. Club Cisne Balonmano, recolle o presidente Santiago Picallo. Acaba de celebrar o seu 50 aniversario con equipos competindo en todas as categorías de idade do balonmán galego. O seu equipo senior alternou tempadas na segunda división nacional con meritorios ascensos, chegando a xogar na división de prata do balonmán estatal, sempre con xogadores afeccionados da cidade formados nas categorías inferiores do club.
Club de Mar Ría de Aldán, recollo presidente Elías Rial, un club de referencia no piragüismo galego e español, no que se formaron e competiron varios dos mellores padexeiros da historia deste deporte en Galicia e España, como David Cal, Teresa Portela ou Carlos Pérez Rial. Club Ourense Baloncesto, recollo presidente Antonio José Gavilanes. Neste 2014, o Club Ourense Baloncesto cumpre 25 anos do seu ascenso á máxima categoría do baloncesto nacional. O principal representante do baloncesto ourensán militou durante 11 temporadas na Liga ACB e acadou éxitos como a obtención da Copa Príncipe ou a súa participación en competición europea. Actualmente milita na Liga LEB Ouro. Colexio Carbo, recolle a directora do Colexio María del Carmen Borrego. Nel formouse o Carbo Deportivo, pioneiro do deporte feminino na Coruña e un dos máximos promotores do fútbol feminino en España. No 81 xogou a primeira Copa da Raíña Sofía e proclamouse campeón, competición que tamén gañaría no 82. Campeón no 83, 84 e 85 da actual Copa da Raíña de fútbol. Estes cinco títulos nacionais fan do Carbo un dos equipos máis laureados do fútbol español. Disputou dous torneos, cinco nacións e logrou un subcampeonato en Orleans. Foi a base da primeira selección galega de fútbol femenino que se proclamou campeoa de España no Camp Nou na temporada 84-85. Colexio Liceo La Paz, recollen os directores fundadores Antonio Pintor e Carlos Pérez Roca. Fundado no curso 67-68, no 71 xorde a entidade deportiva do Colexio, Círculo Cultural e Recreativo xerme do club máis laureado de Galicia no hockey sobre patins, pioneiro na organización de numerosos trofeos como o de fútbol sala, judo ou voleibol. Posúe o recoñecemento Joaquín Blume do Consello Superior de Deportes. El Corte Inglés, recollo director de Comunicación e Relacións Externas del Corte Inglés Galicia, José Manuel Pati Blanco. Dende hai moitos anos figura entre as marcas españolas máis activas en materia de patrocinio deportivo. Entre os eventos máis destacados patrocinados en Galicia están a Carreira Pedestre de Santiago, o Gran Premio El Corte Inglés de Platú 25, o Campus Nadal Baloncesto Obradoiro, o Máster de Vela Cruzeiro Sanxenxo, a Liga ACT Traíñas, o Circuito Corte Inglés Golf ou o Memorial Genaro Borrás de Tenis, entre outros moitos en moi diversas disciplinas deportivas. Carreira Pedestre Popular de Santiago, El Correo Gallego, recollo presidente do Comité Organizador da Carreira e xerente do Grupo El Correo Gallego, Ángel Remesar. Proba de referencia na historia do atletismo galego, o pasado 27 de outubro de 2013 disputouse a 36ª edición desta carreira pedestre que cada ano organiza o Grupo Correo Gallego polas rúas da cidade de Santiago, nunha distancia total de 12.000 metros. Crecendo ano a ano, nesta pasada edición reuniu a máis de 5.500 atletas de todas as idades. Carreira Popular Ferreirúa,
Recollo, presidente da Asociación Deportiva Ferreirúa, José Luis Parada. O pasado 11 de maio celebrou o seu 25 aniversario desta carreira popular que se disputa nun percorrido de 9.300 metros no Concello da Pobra do Brollón e que está considerada polos afeccionados da especialidade como unha das mellores carreiras populares de Galicia. Medio maratón Gran Bahía Big Bay, recollo o presidente do Club de Corredores Big Bay, Eduardo Vieira. Proba de atletismo en ruta que se disputa entre Vigo, Nigrán e Bayona cun percorrido de 21.097 metros. Xurdiu no 2000 e despois de realizada a súa 15ª edición supera os 5.000 inscritos. Francisco Bullo Sánchez comezou no Ural Club de Fútbol e militou posteriormente no Betanzos, no Mallorca e no Deportivo da Coruña. Debutou como internacional sub-21 nos Xogos Olímpicos de Moscova no 80, no 81 ficha polo Sevilla e no 83 acada a internacionalidade absoluta con España no histórico partido contra Malta. Recala no Real Madrid no 86, onde permanecerá ata o 97, cando cola as botas en Primeira División. Despois de 542 partidos, acadou 6 títulos de Liga na Primeira División Española, 4 Supercopas de España, 2 Copas do Rei e foi Trofeo Zamora en 2 ocasións. Escoitamos agora a Francisco Bullo, quen toma a palabra en nome dos galardoados. Señor presidente da Xunta, señor alcalde de Cangas, presidente da Deputación, secretario general, demás autoridades, señoras, señores, en nombre de los galardonados y el mío propio, es un orgullo, un honor estar en esta maravillosa villa de Cangas. Señor alcalde, efectivamente, mis primeros pasos en el mundo del fútbol, digamos, en la antesala del profesionalismo, fue con la mítica selección gallega, donde nos enfrentamos a otras selecciones importantes como la madrileña, perdón, la castellana, la cántabra, la asturiana y la gallega. Ahí nos clasificamos para el Campeonato de España en este magnífico campo que tenemos a nuestras espaldas y logramos el tercer puesto en dicho campeonato de España en la ciudad de Murcia. Creo que Cangas es una villa de grandes deportistas, pero grandes deportistas son los que están a mi derecha. Creo que son los grandes embajadores de Galicia, los grandes embajadores por España y por el mundo. No hay que echar un vistazo a su magnífico currículo y uno queda empequeñido de los grandes éxitos que han logrado mis compañeros en estos maravillosos periplos. De aquí daros las gracias por la presencia, gracias a la Xunta por esta maravillosa iniciativa y nada, decir al presidente que los deportistas siempre estarán a disposición del Gobierno galego. Muchas gracias. Toma agora a palabra o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Moitas gracias, boas tardes a todos. Queridos deportistas, queridos premiados, queridos amigos recoñecidos por Galicia hoxe, dende a vertente do deporte, que o deporte é moito máis que a práctica física, é unha forma de entender e de vivir. Señor alcalde de Cangas, señor presidente de Deputación, secretario xeral para o Deporte, su delegado de Goberno, alcalde de Bayona, concelleiros, autoridades
deportistas, vecinos e veciñas de Cangas e de Galicia. O deporte ten o poder de transformar o mundo, ten o poder de inspirar, de unir a xente como poucas outras cousas. Ten máis capacidade que os gobernos para derrubar as barreiras sociais. Estas palabras foron pronunciadas por un gran deportista que nos deixou hai poucos meses. Un corredor de fondo que soubo facer da superación persoal e do traballo en equipo a mellor arma para reconciliar o seu país e con iso tamén para cambiar o mundo. Falo de Nelson Mandela. Esa figura que non gañou ningún mundial de fútbol, nin participou nos Xogos Olímpicos, pero que quedará para sempre na memoria de todos. O expresidente de África do Sur encarnou como ningún outro os valores que representa o deporte, tan imperecedoiros como efémera é a gloria que se acada cos triunfos. Precisamente hoxe, aquí, para evitar que caia no esquecemento o exemplo de moitos cidadáns que, como fixo el, traballan en prol da súa comunidade a través do deporte. Tamén dos clubs que fomentan a súa práctica e tamén das empresas que a facilitan cos seus patrocinios. Todos eles, todos vós, facedes posible que os valores que tan ben representou Mandela estean máis vixentes que nunca na nosa sociedade. Cando hai 4 anos, o secretario xeral para o Deporte da Xunta propuxo crear as distincións ao mérito deportivo de Galicia, fixo desde o convencemento de que chegaba a hora de recoñecer a todos ese esforzo. Penso que foi un acerto iniciar o camiño deste acto sinxelo e humilde, pero un acto de xustiza que xa se ten convertido nunha cita importante cada ano para o deporte galego. Unha cita que nesta edición falamos do sacrificio, da persistencia, do esforzo que implica o deporte, mas tamén dos triunfos que reporta da man dun galego campeón do mundo de triatlón, Iván Raña, e doutros nomes propios como Manuel Rosales, máis de 80 anos, e máis de 8 maratóns en Nueva York, como Josefina Salgado ou como María Jesús Sangúos. Unha cita que nos lembra tamén o poder de socialización do fútbol a un dos seus grandes nomes en España, Paco Bullo, o galego que as paraba todas. Unha cita que nos permite poñer en valor a excelencia deportiva e facelo recoñecendo ademais a traxectoria de atletas olímpicos como Moncho Rodríguez, como Franco Covas, como Andrés Manuel Díaz, como Estela Estévez, como Alejandro Gómez, como María José Martínez, como Carlos Pérez ou como Francisco Zas. E daqueles que nos demostran que non hai barreiras físicas para chegar a ser número un en calquera que sexa disciplina, como é o caso de Indalecio Iglesias, no tenis de mesa. Unha cita para louvar tamén a importancia de fomentar o deporte de base e a función que nel desempeñan persoas como José García, como Eleuterio García, como Luis Pena, como José Pulpeiro, como José Luis Valcárcel ou José Luis Gómez. Así como os clubs de referencia en Galicia, como o Club Ourense de Baloncesto, como o Club Cisne Balonmán ou como o Club de Mar Ría de Aldán, ligado a campeóns olímpico máis veces con medallas na historia do olimpismo español, David Cal, ou Carlos Pérez, ou Teresa Portela, ou o Colexio Liceo La Paz, o colexio que patrocinou o club de deporte máis laureado da historia do deporte galego. Varias veces campeón da Copa do Rei, varias veces campeón da Liga, varias veces campeón de Europa e unha vez campeón do mundo. O Liceo A Paz sobre patines. Ou o Club Carbo Deportivo. Unha cita para agradecer a compromisos e a implicacións dos adestradores, como José Armando Ufarte,
como Fernando Bouso, como Mariano Castiñeira, como Fernando Rei, ou incluso dos árbitros, sin os cuales non hai deporte, como Rodrigo Costas. Unha cita tamén para facer un recoñecemento a aquelas entidades que apoyan o deporte, dende a súa condición de patrocinadores, como é o caso da Caixa Rural Galega, unha caixa que non foi intervida, porque mantivo a ratos de solvencia e de boa xestión, e el Corte Inglés. É unha cita que recoñece o papel divulgador de eventos que nos convidan a ser copartícipes dos beneficios do exercicio físico, como a carreira popular Feira Rúa, a media maratón Gran Bahía Big Bay de Vigo, cada vez con máis participantes, 15 edicións superándose con 5.000 participantes, ou a carreira pedestre popular de Santiago, que é a carreira con máis anos de historia, 30 anos de historia na capital de Galicia. En suma, 35 premiados, que hoxe recollen a súa distinción por contribuir a situar no podio o deporte galego desde os ámbitos máis diversos. Porque non os esquenzamos. Un país que valora os seus deportistas é un país que se valora a sí mesmo. O deporte é un dos mellores vehículos de cohesión social. É un xeito de reforzar a autoestima como pobo. E tamén é un xeito de estar máis unidos que nunca fronte aos grandes retos que Galicia e España ten por diante. Somos conscientes na Xunta dese valor do deporte como un instrumento de convivencia. E por iso queremos expresar en nome de todos os galegos a nosa admiración, a nosa testemunha e o noso recoñecemento ás 35 persoas que hoxe galardoamos. Sodes o mellor espello no que a sociedade se pode mirar. A vosa constancia serve como exemplo para decenas de miles de rapaces e rapazas que poñen cada día o mellor de sí mesmos para conseguir un obxectivo, por moi modesto que sexa. Do micro ao macro. O deporte é de todos. E por iso a nosa prioridade pasa por conxugar o fomento do deporte base coas axudas ao deporte de élite nun equilibrio que redunda no beneficio do conxunto da cidadanía. Somos conscientes de que non somos capaces dende a Administración Deportiva Autonómica de facer todo o que precisa o deporte. Pero lles podo asegurar que facemos todo o que podemos cos recursos disponibles. Financiamos máis de 1.000 clubs de todas as modalidades deportivas, impulsamos a práctica deportiva nas escolas, que é onde se inicia esa práctica, renovamos o noso compromiso coa formación dos deportistas galegos de alto nivel, no Centro Galego de Tecnificación Deportiva teñen a súa casa, centro que temos que seguir invertindo, reformando e mellorando, e apoiamos os nosos atletas coa vista posta nos vindeiros Xogos Olímpicos, para os que puxemos en marcha o programa Galicia-Río 2016. Mas tan importante como estas medidas é a nosa aposta por facer un país físicamente activo. E iso o plantexamos fai anos nun plan, o chamado Plan Galicia Saudable. Convencer os galegos dos beneficios do exercicio físico. Neste camiño contamos coa axuda dos concellos, os que estamos a dotar de algúns equipamentos onde os cidadáns podan realizar actividades físicas de xeito accesible. Os datos empezan a recompensar ese esforzo. Na enquisa de hábitos deportivos feita pola Universidade acredita xa agora que 7 de cada 10 galegos fan algún tipo de exercicio físico diario. Acredita, polo tanto, que estamos nun camiño donde si seguimos e intensificamos esa porcentaxe e os minutos que cada día os galegos adican a facer algo de actividade física, estaremos nunha sociedade que gaste menos en medicamentos e que sexa máis sana. O certo é que os beneficios da actividade física para a saúde están fora de toda dúbida. Seguir traballando para que cada día sexa maior o número de galegos que se dé conta que é moito máis importante andar 15 minutos que tomar un gin tonic, sin dúbida, é algo no que vamos a seguir intentando.
mens sana in corpore sano. Tamén un país que quere prosperar ten que ser un país activo. E o deporte tamén é unha extraordinaria fonte de riqueza. Por iso pronto presentaremos un plan estratégico na vertente económica do deporte, para que os patrocinadores, as empresas, as sociedades se dé conta que o deporte é unha importantísima actividade económica, que o deporte tamén xenera benestar, pero tamén xenera economía, xenera emprego e xenera riqueza. Estou seguro de que se continuamos o exemplo do compromiso, do sacrificio e da constancia das persoas que están aquí, non é necesario mirar a televisión, nin os grandes eventos deportivos para atopar os deportistas, os temos aquí. Nun país pequeno, de menos de 3 millóns de habitantes, temos olímpicos, temos campeóns do mundo, temos campeóns de Europa, temos campeóns de España, temos a élite do deporte mundial, insisto, en Cangas. Nesta cidade, querido alcalde, onde é a cuarta cidade que escollemos para facer unha gala do deporte en Galicia. Foi Pontevedra, A Coruña e Ourense, pensábamos que Cangas ten a suficiente entidade pola práctica do deporte da súa xente, pola implicación das administracións do Concello de Cangas e da Diputación de Pontevedra para celebrar hoxe unha gala, a máxima gala do deporte en Cangas. Sin dúbida, tiña razón, alcalde, que este é a miña primeira presencia institucional en Cangas como presidente da Xunta. É certo tamén que no ano 2003, sendo conselleiro, estuve en Cangas para iniciar o corredor do Morrazo. E é certo tamén que o último acto que tiven como vicepresidente da Xunta no ano 2005 foi para poñer en servizo un dos tramos do corredor do Morrazo. Espero que, na mentras sexa presidente da Xunta, poda volver a Cangas para iniciar o desdoblamento do corredor do Morrazo e convertilo en autovía. En todo caso, lle podo asegurar que de min se van a fartar, porque penso vivir no Morrazo. E, polo tanto, cando veña a Cangas, non virei só como presidente da Xunta, senón como veciño do Morrazo. Queridos amigos, para nós é unha honra estar hoxe aquí. E dicir que o deporte consiste en traballar todos os días. Os deportistas son máis felices que a media das persoas da media da sociedade. Un deportista é aquel que sabe perder. Un deportista é aquel que sabe sacrificarse a cambio de nada. A maioría dos que fan deporte, ninguén o recoñece, ninguén lle paga, ninguén o premia. A maioría dos que salen todos os días a facer actividade física son persoas anónimas. E a maioría dos que compiten non ganan medallas, nin gañan triunfos, nin gañan copas, nin gañan recoñecementos. Por iso, se a sociedade no seu conxunto tomara os valores do deporte como valores personais, como valores da súa actividade profesional, do seu compromiso coa sociedade e tamén do seu comportamento persoal, sin dúbida teníamos unha sociedade moito máis deportista, é dicir, moito máis deportiva, é dicir, moito máis feliz. E como acabamos de ver, aínda que o domingo remata, aquí non hai favoritos. Non hai favoritos no deporte. Os favoritos son os que entrenan máis, os que traballan máis, os que teñen máis humildade, os que van preparados en cada minuto para intentar obter o mellor resultado. Non foi fácil conseguir os mundiais, me imagino que non, para ningún país. Para Brasil, tampouco. E polo que vimos, esa gran potencia que é Brasil, con 190 millóns de persoas, un dos lugares onde se practica o mellor fútbol do mundo, foi literalmente vapuleado pola selección alemana. O campeón do mundo de fútbol, que todavía é, hasta o domingo, España, foi arrollado pola selección holandesa. Por iso, queridos amigos, isto do deporte nos fai igualitarios. Todos temos as mesmas posibilidades. Depende de nós e de un chisco de sorte, en algúns casos. Queridos amigos, grazas a todos pola súa presencia. Grazas aos deportistas e grazas a Paco Bullo. Paco Bullo é, sin dúbida, un dos mellores porteiros que nunca existiron en España.
e dicir España falando de fútbol e dicir no mundo. Paco Bullo empezou abaixo e chegou o máis arriba posible. Recordo unha anécdota personal no palco do Real Madrid, cando tiven a oportunidade de ser presidente de Correos, fun a presentar o selo de Correos do 100 aniversario do Real Madrid Club de Fútbol. Estábamos no palco presentando o selo, ali había dous galegos, Amancio e Bullo. Os demais eran todos de Madrid. E ali, cando me tocou intervir, dixen, era o final da Copa do Rei, xogaba o Deportivo co Real Madrid, e dirixíndome o presidente do Real Madrid no palco, dixen, si non pode gañar o Deportivo, que gaño o Madrid. Solamente me entendeu Amancio e Paco Bullo. Moitas grazas. Grazas, presidente. Señoras e señores, poñemos así punto e final a esta cuarta edición do acto de entrega das distincións ao mérito deportivo de Galicia e facémolo escoitando unha versión do himno galego a cargo do grupo do coro do Conservatorio Profesional de Música de Cangas e a Escola Municipal de Música Maestro Inocentes Caamaño.